Bienvenidos a una nueva edición de Vigo a Debate. En esta ocasión convocamos a nuestra mesa política porque la verdad hay bastantes asuntos que tratar a nivel local, algunos que están ahí muy enfrascados porque pasan los años y no llegan las soluciones, y a ver si entre todos también vamos a entender un poco a la ciudadanía, ¿no?, qué está pasando con diferentes asuntos. Así que les saludamos ya, que son los que tienen que hablar e ilustrarnos durante la próxima hora. En primer lugar, al exalcalde de Vigo por el Partido Popular, Manuel Pérez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bien, dentro de un orden, sin entrar en detalles. También está con nosotros el exconcejal del PSOE, Xulio Calviño. ¿Qué tal? Hola, boa tarde. buenas tardes. Tamén a exdiputado Benegano Parlamento Galego, Laia Fernández Davila. ¿Qué tal? Boa tarde. E exconcejal del Partido Comunista, Carlos Núñez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, pues en primer lugar os quería hablar de un tema que lo tratamos recientemente, además aquí en este debate, que fue hablar un poco del Plan General de Vigo, esa situación de atasco que tenemos en estos momentos. Recordamos que hay una ordenación provisional, que este plan pues ya pasó su periodo de exposición pública y, según anunciaron desde la Xunta de Galicia, de los 15 informes necesarios hay 2 que son desfavorables. Y ahí ya empieza un poco la pelea política, porque desde el Concello de Vigo dicen que retrasaron la comunicación de esos informes adrede para que no se apruebe antes de las elecciones, mientras que por el otro lado se dice que eso no es así y que lo que se está buscando es un nuevo enfrentamiento político en otro tema. Así que venga, como es un tema además bastante complicado y complejo e importante para la ciudad, pues venga, Manuel, empezamos contigo. El plan general. Conmigo, que sé bien poquito de casi todo, pero también de urbanismo. Vamos a ver, hagamos historia. El plan se había aprobado en el 2008, creo recordar, y hay una sentencia, Tribunal Supremo, por cierto, del 2015, que lo echa abajo, punto. A partir de ahí había que tomar responsabilidad, que se plasma en actividad por el Gobierno, y aprobar un nuevo plan que se aprueba en el 2021, creo recordar. Es decir, hubo un periodo de tiempo suficientemente largo, aprobación inicial. Hay una ordenación provisional para mientras se tramita, que por cierto tiene un periodo, la provisionalidad no es indefinida, no es temporalidad ilimitada, que me parece que son 3 años y medio, creo recordar, y por lo tanto, a efectos de no perjudicar el urbanismo de la ciudad, se permite, en fin, esta ordenación provisional regula la situación. Pero, y yo no sé si vence, si es en febrero o es en junio, o algo así, vence esa provisionalidad, con lo cual desaparecerían esa ordenación provisional, y yo creo que volveríamos al plan del 93, al plan del 93, que por cierto fue aprobado con una amplísima mayoría. Yo ya no recuerdo, yo era concejal entonces en la oposición, aunque éramos la lista más votada, pero creo que fue prácticamente por unanimidad. Creo recordar que hubo un concejal del PP que votó en contra, pero solo uno. Bueno, el plan no fue llevado todavía a la aprobación provisional, porque el plan ha tenido, pues creo que feixes de montones de alegaciones que están sin resolver. Este es el gran problema, y yo soy un convencido de que ahora mismo, porque un plan de ordenación urbana siempre provoca sarpullidos, siempre provoca incomodidades. Pues ¿por qué? Porque el vial de Bembrive y Beade supone tirar un montón de casas. Bueno, pues y eso tiene un coste electoral, supongo que fundamentalmente para el Gobierno. Mi criterio es que el Gobierno de la ciudad pues no va a llevarlo, va a retrasarlo todo lo posible para que no haya aprobación ni siquiera provisional antes de las elecciones, porque podría tener un coste importante. Yo creo que esta es la situación real. Es decir, aquí podemos criticar, podemos decir, oiga, pero desde el 2015 hasta el 2021, ¿ustedes qué hicieron? Bueno, encomendaron a un equipo la redacción de ese plan, un equipo al que le pagaron, yo creo que 2 millones y pico de euros. Bueno, ¿por qué no han contestado las alegaciones con más premura? ¿Por qué se retrasó todo esto?
Bueno, pues esos son los manejos. Y es una pena, en mi opinión, en la opinión de ciudadano, yo tengo dicho muchas veces que yo aquí no represento más que a mí mismo, tengo una afiliación del Partido Popular, pero el criterio de aquí es el mío. Yo creo que con esto no se debía de hacer política. Hay ciertas cosas, como pueda ser el urbanismo, como pueda ser la educación, como pueda ser la sanidad, que se pueden criticar con espíritu de que se mejoren, pero no se debía de hacer política sobre criterios. Y yo soy un convencido, además, de que la elaboración de un plan tiene que provocar algunas molestias, pero si es normal, porque bueno, a veces las ciudades, y Vigo mucho más, con ese rural que decimos más finamente y para no molestar, periurbano, bueno, pues con todos esos inconvenientes, la ciudad ha crecido muchas veces de una manera más o menos, más bien más que menos, desordenada. Pero, dicho esto, es hora de que haya un plan general por muchísimas razones. La primera, por el fenómeno vivienda, es decir, si no hay seguridad jurídica, no hay promoción de vivienda y, en consecuencia, los pisos no solo se encarecen, sino que faltan. Y termino ya. Sí. Y, por otra parte, también por lo que representa la construcción, que es un fenómeno importante para la creación de empleo. No olvidemos que aquel ruso que conoce también nuestro amigo don Carlos, Kondratiev, había elaborado aquellos ciclos Kondratiev, es decir, la construcción marcaba determinadas pautas y el ascenso o el descenso en un determinado momento eran significativos de la situación económica, buena situación o mala situación. Xulio. Ben, por suposto que aquí representámonos a nos mesmos, pero temos unha idea de por onde andan os nosos partidos, en este caso o goberno municipal. E a miña sensación, dende fora do goberno, obviamente, é que o que se plantexa o goberno é xusto o contrario do que está a decir Manolo, non? Ao marxen de que todo é política, Manolo, outra cousa é partidismo, ao marxen de esa pequena discrepancia que seguro que te referirías a política barata, é dicir, ao partidismo, non hai mellor instrumento para falar de política que un plan xeral de urbanismo. Creo que é obvio que temos que falar de política neste caso. Lembremos que hai aquí, respecto un anterior plan no que coincidiron o Bloque e o PP, fai anos e tal, pois había moitísimos elementos a debatir de política. Pero o criterio do goberno é xusto o contrario, é acelerar ao máximo para que entremos en plazo de que se poda aprobar provisionalmente canto antes. Tío, comentaches na primeira exposición dos 15 informes que ten que elaborar a Xunta de Galicia, dous, mellor dito, un e medio, é negativo. Digo que o segundo lle considero medio, porque supoño que falaremos do vial de Beade, non? Eu teño moito interés, ademais, en falar dese vial de Beade, pero a Xunta non pode decir que non. O que está a facer na Xunta nese informe en concreto é decir que non o asume como unha competencia a compartir entre Xunta e Concello de Vigo. Co cal, é un informe realmente, é o clásico, patrimonio. É certo que patrimonio, como organismo da Xunta, é, digamos, o máis difícil, sempre o máis duro, o que máis apura as cousas. E se é con Vigo xa non digamos, non? Con Vigo eternízase. A parte de terse eternizado na súa elaboración de informe e o que é máis grave na comunicación ao Concello dese informe, eu supoño que xa habería xuntanzas técnicas para tratar de aproximar criterios ao respecto de temas de patrimonio, no que, por certo, o plan en concreto no que é mantemento e recuperación de patrimonio industrial é un exemplo, é exemplar, ten cousas magníficas, non? Como ten moitas outras, o tema da protección oficial nas vivendas, como é prever esa nova mobilidade sostible que obviamente imos a ter
que adaptarnos á nova situación, fai un plantexamento de crecemento sostible, non como algunhas tolerías que acostumbramos a vivir en plans anteriores, etc. É un plan absolutamente exemplar que permitirá, si hasta agora se permitiu a gran transformación urbana dos gobernos dos últimos anos de Abel Caballero, non digamos si tivéramos plan. Si tivéramos plan, a transformación hubiera sido todavía brutal. Estaría resolto o tema da panificadora, estarían resoltos o tema da biblioteca do Estado, etc. Pero, bueno, o certo é que non o estivo e, unha vez que se aprobe este plan, supoño que estaremos en condicións de dar un salto cualitativo importantísimo, sobre todo nalgo no que o alcalde pon moita insistencia, no tema da vivenda protexida. É unha necesidade moi importante en toda Galicia, e especialmente en Vigo, que é a que require máis vivenda protexida, e supoño que se farán todos os esforzos para chegar a acordos. Olaya. Sí, bueno, Xulio acaba de decir que si houvese plan, habería cantidad de problemas que existen que estarían resoltos, non? Entonces, a mí o que me parece non xa criticable, sino censurable, que un concello como Vigo este sin plan xeral, partindo da base de que temos un goberno municipal estable, é dicir, con unha maioría sólida, hai 16 anos. Son moitos anos para que un goberno municipal non teña xa feito un plan xeral en condicións. Eso demostra varias cousas, e unha delas é a falta de talante dialogante por parte do noso rexidor municipal, do alcalde Abel Caballero, que pode facilitar a través do diálogo con as entidades que son interesadas no plan xeral, con os veciños que son interesados e afectados, como o tema do vial de Beade, etc. Non só utilizar o tempo das alegacións e logo non contestalas mesmo, é dicir que, ao final, claro, se tú non dialogas cos afectados, se tú non tes en conta as alegacións que se presentan, sempre tes unha predisposición a que haxa demandas sobre ese plan, aínda que sexa mesmo aprobado, como é o caso que está sen aprobar por parte dese informe da Xunta de Galiza. Entón, a mí o que me parece é unha falta de responsabilidade do alcalde de Vigo de que este concello non teña un plan xeral en condicións. E había outra cuestión que tocaba Xulio, que eu tiña aquí anotado como unha cuestión prioritaria, que é o tema da vivenda pública. É dicir, desde o ano 2002 non se promociona en Vigo absolutamente ningunha vivenda pública, nin de aluguer, nin de venta. E eu, concretamente, me parece moi importante a vivenda pública en aluguer, porque non todo o mundo está en condicións de mercar un piso, pero sí de poder asumir un aluguer máis ou menos equilibrado, mesmo adecuado ás necesidades das persoas. Entón, a min, eso me parece tremendo, e, sobre todo, recalco, de 16 anos de un goberno municipal con unha maioría que non necesitaba para aprobalo o acordo do resto dos grupos municipais, porque estamos como estamos en Vigo, non? O que sí necesitaba era un acordo que necesitaba diálogo. E logo, outra cuestión importante, que estamos así, con estas diferencias da Xunta de Galiza, outra vez volvemos á falta de diálogo. É dicir, ese enconamento que hai entre Concello e Xunta, que en vez de procurar resolver os asuntos nunha mesa de negociación, para poder acadar acordos, o que se está é aproveitando calquera cuestión para o enfrontamento, porque se entende que o enfrontamento ten unha rentabilidade electoral. É dicir, se está a gobernar tanto na Xunta como no Concello de Vigo en base a criterios electorais e non en base a criterios de resolucións dos problemas dos cidadáns. Carlos. Estou de acordo con moitas cousas do que aquí dixeron os compañeros e a compañeira. Eu tamén falo a nivel particular, non falo en nome do meu partido, moito menos non falo en nome de Marea, porque para eso estará Rubén Pérez no seu momento, etc. Plan xeral. O plan xeral ten razón o que dice a compañeira, un plan xeral coa maioría absoluta
que hai desde fai tanto tempo, ese plan xeral xa teña que estar rodando. O plan xeral é unha auténtica carta magna dos cidadáns que defende os intereses dos cidadáns, unha carta magna que ten que dar cabida política aos cidadáns para que os cidadáns se expresen e opinen, verdad, de maneira descentralizada e, sobre todo, dialogar cos cidadáns, sean do partido que sean, e dialogar tamén por encima de todo coa autoridade, co poder autónomo. Eu diría que, mentras tanto pasaban os anos, mentras tanto pasou este tempo, cada vez máis se foi privatizando espacios urbanos, cada vez se foron privatizando máis espacios urbanos para o uso mercantil da ciudad. E todavía queda, todavía queda. Falabas ti de vivienda pública, de aluguer, como tantas outras cousas tan importantes como o transporte público, moitas cousas sin resolver. É dicir, para min, fundamental que dentro deste plan xeral se abran xa dunha vez as portas a unha área metropolitana, dar cabida á ampliación metropolitana da actuación do plan xeral, verdad? Pero que se fale de área metropolitana, que se fale de como o servicio de transporte público colectivo ten que chegar aos confíns do municipio, aínda que isto non o contemple legalmente o plan xeral, pero falar de iso, verdad? O mesmo que a infraestructura de seguridade, verdad? De sanidade, etc., etc. Este plan xeral non toca, non quere tocar o tema da área metropolitana. E, sen embargo, vexo que en determinados retazos vexo cada vez máis unha cerrazón no acceso ao casco urbano por parte do automóbil. Estou de acordo con que os accesos ao casco é necesario maior número de peatonalizacións, etc., etc. Pero, cuidado, se non temos estructura viaria suficiente para descentralizar os carriles de circulación viaria, resulta que estamos cometendo un gran erro como cometimos recientemente no centro de Vigo, hipotecando durante 2 meses o acceso ao centro urbán dos automóviles, verdad? Está vendo, noto un proceso bastante opaco, querido Calviño, estou vendo un proceso bastante opaco no tema da discusión dos cidadáns, do movimento veciñal, non digamos, aquel movimento veciñal que conocíamos, todo iso desfarelaron intencionadamente, porque dá a impresión de que no Concello de Vigo o proceso político de descentralización e de participación ciudadana estorba. E iso é un alma, en Vigo é un alma fundamental. Demostrouno na folga xeral do 72, fai 50 anos, e demostrouno na historia ao largo dos últimos 2 séculos de Vigo. O alma de Vigo, a alma do pobo traballador, a alma da xente, ten que organizarse. Logo entraremos nese tema, do protestas veciñais, porque era un dos temas que hai unha protesta este domingo precisamente, pero bueno, para ir avanzando, vamos un pouco coas alusións que hubo aí entre todos. A ver, Manuel, que é o que máis tempo levas sen falar. Eu fago só 2 ou 3 matizacións. Primeiro, a gran pregunta, por que non temos xa plan xeral? Evidentemente, non coincido con meu amigo Xulio Calviño, porque desde o 2015 que houve a sentencia hasta o 2021 houve, penso que, tempo abondo para a elaboración dese plan, para a aprobación inicial moito antes me parece que foi no verán do 2021. Evidentemente, o único responsable de que non haxa hoxe xa un plan xeral ten nombre e apelidos, é o goberno da cidade, dado, o personalismo do señor alcalde, pois o único responsable claramente é o señor alcalde. Eu estou de acordo que o plan que fai, xa o apuntei de algún xeito, o tema da vivenda, da intervención que fixen, e tamén no tema do impacto na actividade económica por a importancia da construción. E logo, se se vai eternizando, eu casi faría unha aposta que non vamos a ter aprobación
provisional antes das eleccións, porque non convén entrar por razóns electorais nese tema, pois vámoslo retrasando, vámoslo deixando para despois. E logo apuntouse aquí algo que me parece moi interesante, é dicir, un goberno con maioría absoluta tiña todas as cartas na man, todos os triunfos, sota, cabalo, rei, as, o 3 e máis o as, para poder sacalo. Pero, como dice o refrán, sed humildes en la victoria e rigurosos en la derrota. É dicir, eso, por ter un número de concelleiros que incluso me superou a min, que xa non era fácil sacar aqueles 15 no ano 95, pois tiña que ser suficientemente humilde para que houvese ese diálogo, para que houvese consenso, para implicar un plan xeral é unha norma urbanística, unha norma de ordenación do territorio. Más que una norma, es una carta magna. Bien, don Carlos, usted que ama el francés es l'aménagement du territoire. Bien, pois esa ordenación do territorio. E iso hai que facelo con maior consenso posible, é dicir, ca participación das demais forzas políticas e ca participación da sociedade civil, das asociacións, desde a de promotores inmobiliarios, a de constructores, as de veciños, as culturais. Despois da cita en francés vou facer unha cita en latín, xa saben que eu gosto moito do latín. Se o plan é unha norma, a cita latina é que é unha lei, leges sine more vana sum, las leyes sin la fuerza de la costumbre, es decir, sin las circunstancias sociales, son vacías. Neste tema tiñan que haber buscado, teñen que seguir buscando ou teñen que buscar de cara ao futuro o maior consenso posible. Xulio. Pois vamos alá, vamos co consenso, non? Se nos acusa de retraso dende a sentenza do 2015. Home, un plan xeral leva o seu tempo, sobre todo se se quere facer con todo eso que estamos a decir aquí, diálogo, participación, etc. Eu non sei vos, eu como veciño de Coruxo asistín a máis de unha reunión sobre o plan xeral. Como veciño da P, non son da directiva da asociación, ni moito menos. A timonel do plan xeral, María Xosé Caride, por certo, supoño que ninguén dubidará da súa gran capacidade política nos temas urbanísticos, entre outras cousas pola súa experiencia como conselleira dos temas infraestructurais e urbanísticos a nivel galego no goberno bipartito, no fenomenal goberno bipartito que compartimos o bloque máis o PSDG no seu momento co presidente Emilio Pérez Touriño. Con un político de esa capacidade, aplicando criterios técnicos, con un criterio político fundamental, que é facer que houbera o máximo consenso, se pasaron meses e meses e meses, o equipo e a concelleira, visitando asociacións de veciños, visitando todos os que requerían para o tema das alegacións e para tomar resolucións. Eu son presente. Eso non foi diálogo ni foi participación ciudadana. La participación ciudadana é outra cosa. Carlos, os resultados están aí. Os resultados están aí. Xamais houbo neste Concello maior consenso ao redor dun plan xeral. Si nos preguntamos ahora, pero que problemas hai respecto a este plan xeral? Hai un. O vial realmente importante, ahora vou a entrar nese tema, que evidentemente quita unhas poucas casas, non sei o número exacto, non estou no cogolliño, pero non é media dúcia de casas, pero bueno, ao marxen deso, o único polo que a xente de Vigo está a disgusto con ese plan é porque un pequeno sector de veciños de Beade, con todo o seu dereito a protestar, a estar disgustados porque evidentemente algún efecto sobre a súa vida familiar pois ten este tema, dun vial que é absolutamente imprescindible. Non quero falar da ronda, cando falamos, aquelo sí que era locura,
aquelo sí que era levantar toda a cidade, así houbo a contestación que houbo o plan que a miña amiga Olalla lembrará perfectamente. E aquí hai un vial que pretende, nin máis nin menos, unir o que é a A52 co famoso túnel que nos evitará as curvas de Mos, que ten a súa salida cerca en Bembrive, que ten a súa salida aí, pois en lugar de coller toda a Avenida de Madrid, esta antigua estación de autobuses, coller a Arquitecto Palacios, e logo para ir a 2 polígonos industriales, a Universidade e ao Hospital Cunqueiro, en lugar de facer todo ese recorrido, o que fai é unir a salida do túnel prácticamente en Bembrive con a Avenida de Claro Campoamor, con evidentemente un centro absolutamente neurálxico, repito, 2 polígonos industriales, o Parque Tecnolóxico e o de Citroën, un hospital que obviamente non é só para os de Vigo, supoño que os polígonos industriales non se dirá que é algo estrictamente local de Vigo, porque Vigo está absolutamente satisfeito de ser sede industrial de montóns de industrias, pero que sirven a toda Galicia, non só a Vigo. E iso é algo que é absolutamente vital para toda Galicia e que vai a facilitar a comunicación de algo tan importante como é todo ese eixe que ven de Portugal. Bueno, pero ese non é o tema fundamental do plan xeral. Ese non é o tema fundamental do plan xeral. Ese é un aspecto parcial do plan xeral. Non te quedes aí solamente nese tema. Eu o coñezo ben, porque meus netos están... Temos que hacer unha pausa publicitaria que me van tirar das orellas. Facemos unha pausa e continuamos neste Vigo Debate.